así o traballo de... Sí, é que todo o mundo vive dos animais. Chámase vacas de leite ou vacas de carne, pero maioritariamente de carne, con moita diferencia. As explotacións tamén están desaparecendo a marchas forzadas. Porque é unha zona un pouco desenrolada, é dicir que non temos concentración, que as fincas, bueno, aquí este barrio ten fincas grandes, pero normalmente son fincas pequeniñas, entonces, como é unha zona de montaña, pois aproveitase moito, sobre todo o que é o pasto comunal, o monte comunal. Entonces a xente, digamos, que se especializou máis no que é tema de gando de carne. De gando de carne.